tardes, atopámonos hoxe aquí en Benquerencia, na praia de Fontela, neste bonito paraxe onde se respira nunca mellor dito aire puro e acaba de respirarse deporte por todas as esquinas. Estamos na presentación da terceira edición da carreira popular Benquerencia Terramar, que o vindeiro 6 de setembro pola tarde terá lugar neste concello de Barreiros. Esta carreira que organiza o CIR de Benquerencia, o Centro de Instrucción e Recreo, unha asociación cultural sin ánimo de lucro, e vai a organizar esta terceira edición con un total de percorrido de 7,300 km que vai a discurrir parte del polo pobo, despois 1 km pola area e 300 metros pola beira da auga para rematar novamente no asfalto. Ten, como non, carreiras para as categorías inferiores e para todas as categorías absolutas e de veteranos. A verdade é que merece moito a pena, eu vin os 2 anos anteriores, tenen unha serie de trofeos inéditos, unhas camisetas preciosas. Este ano van a estrenar un formidable doble arco de meta cherada, que a verdade que vai ser a sensación para os corredores, que van a sacar moitas fotos seguro, e que van a disfrutar, como non, pois dun tempo espectacular que seguro que xa tenen firmado co señor Pemán. Moitas gracias e esperamos vos o día 6 de setembro pola tarde.